Unha manda de xabaríns pasa diante da cámara nunha gándara galega. Primeiro vemos cinco individuos que parecen bastante novos. E uns segundos máis tarde aparece unha femia que nos reserva unha sorpresa. Fáltalle a parte inferior da pata traseira esquerda. Aínda así, parece que non ten problemas para facer unha vida normal, incluso vemos que está mollada, seguramente por atravesar o río a nado.